Ben, aquí estamos diante dos números 35 e 37 do Paseo de Alfonso, xusto o seguinte, o número 1 da Rúa Falperra, xa empeza o edificio de panificadora. Pero o 35 e 37 tamén están relacionados coa panificadora. Foron a casa, a domicilio da familia Valcárcel García, de Antonio Valcárcel, non? Antonio Valcárcel García, fillo de fidalgos de a Ribeira Sacra, decidiu moi noviño, con 16, 17 anos, vir a Vigo coa idea de emigrar a Cuba, probar a sorte en América. Pero a esa idade chegou a Vigo, viu a puxanza da cidade, imaginamos que por iso decidiu pois quedarse nela. Empezou a traballar de panadeiro, en pequenas panaderías de Vigo, e pouco a pouco, pois, a base de traballo e aforro, conseguiu xuntar un pequeno capital que lle permitiu ser accionista de La Espiga de Oro, outra panadería de Vigo que aínda hoxe pervive. Finalmente, no ano 21, se asociou con o resto dos panaderos, entre os cales estaba o pai da súa muller, para fundar a compañía viguesa de panificadora, de panificación. Cer que estivo dende o comezo, dende 1921, cando se fundou a empresa, ata o ano 79, en que morreu, un ano antes de que fechara a fábrica. O número 35 e 37 foron o domicilio da súa familia. Están directamente conectados á panificadora de diferente xeito. A través do piso máis alto, co edificio de pensos e fariñas, e logo tamén por detrás sai o patio, e directamente se sai ali aos pés dos silos. Él acudía todos os días a traballar, a través desa portiña. Aquí, xustamente, empeza a panificadora. Estes son os locais comerciais que se habilitaron ao principio dos anos 60. Esta era a oficina de Caixa de Aforros Municipal. Máis adiante, tamén teríamos outros comercios de diferente tipo, de comercios de cercanía e tamén de pequenos usos industriais, como era a serigrafía galega, a primeira serigrafía feita en Galicia, pertencente á familia de Álvarez Blázquez. Este era o local da Transportes de Vigo S.A., non? Como dixemos, Antonio Valcárcel tamén era propietario da compañía viguesa de tranvías, e cando se lle obrigou a fechar a empresa de tranvías, el tentou facer eso, Transportes de Vigo S.A., que sería que ocupase o espacio cos autobuses, non? O servizo cos autobuses. Entón, finalmente, a que se levou foi a Viguesa de Transportes S.A. Si en vez de Vitrasa, quizás hubiéramos tenido Travisa.